Agora falamos dunha persoa que leva ligada á viticultura e unha pasión que lle ven de familia. Dentro da súa trayectoria destaca como director da aula de cata Padín Eventos ata o ano 2019, membro e catador da Asociación Galaecia, xestor documental e catador da Guía de Viños, Aguardentes e Bodegas de Galicia, e dende o ano 2018 e ata a actualidade é sumiller de Bodegas Martín Codas e Adegas Galegas. Un currículum de excepción e unha estreita relación con esta festa onde participou en diversas ocasións realizando ese sabranx ou de huella sable. Esperemos que hoxe tamén nos poida deleitar con este espectáculo tan aclamado entre todo o público e tamén que o faga moitísimos anos máis como novo cofrade. Por todo isto e moito máis, o gran capítulo chama a Luis Javier López Pacorro. Luis, xuras como o noso patrón San Lourenzo loitar e defender os nosos viños alá onde estés? Xuro, se así o faz, que os densos se de longa vida e sede para disfrutada, e se non, se sexas condenado os tristes eiros dos asteros. Aquí.